Sani, por favor. Adeus. Adeus, doutor. Bo día, doutor. Bo día, doutor. Acabo de recibir a súa radiografía. Como podemos comprobar, está en bo estado e non vai ter ningún problema. Gracias, doutor. En cambio, nesta outra, o xismo máis corre perigo. Ten que deixar de fumar inmediatamente. Vale, intentarei. Vamos a escutar algunos. Vamos a escutar esos bronquios. Este tabaco estáme a matar. Como esta rapaza non deixe de fumar... Está decidido, deixo o tabaco.